José Ramón Abal teno claro, a Cambados pode tocalle estar na oposición. A formación mantén a única acta da que viña gozando, aínda que non quedou moi lonxe de facerse cunha segunda. Acusa a Somos Cambados de non contar con el no vindeiro executivo. Xa vimos todos que hai un veto claro, non, da Marea de Tino Cordal para que Cambados xa non forme parte do próximo goberno. Bueno, as matemáticas son as matemáticas, os números son os que son, e nós temos que estar satisfeitos do traballo que fixemos. É certo que nos gustaría poder conseguir esos pouquiños votos máis que nos faltaron para conseguir ese segundo concelleiro, non puido ser. Na oposición, con tan só un representante, Abal di que se fará escoitar. Vamos a seguir traballando polos proxectos nos que estivemos traballando durante estes 4 anos, pero dende outra perspectiva. É dicir, nos gustaría que no sector do viño, no sector do turismo, seguíramos mantendo esa posición de liderazgo que habíamos conseguido de referente no turístico a nivel nacional e internacional. Veremos que pasa nestes próximos 4 anos, e tamén nos gustaría que esas pequenas obras que non xa deixamos firmadas con proxectos aprobados se executaran estes próximos meses, próximos anos. O líder de Cambados pode dar por descontado que o vindeiro executivo cambadés vai ser un tripartito. Cree que os desencontros entre o PSOE, Somos Cambados e o BNG van continuar nos vindeiros anos, comezando polo reparto das áreas que ata o momento xestionaba el. Preguntado polo mandato que agora remata con varias crises internas dentro do cuadripartito, Abal di que prefire deixar atrás o pasado e mirar cara adiante. Con todo, recoñece que na crise de finais do 17 o PP chegou a contactar con el para entregarlle a alcaldía. É certo que a nós esa proposta non nos convenceu porque nos deixaba sen áreas de goberno, que as levaba prácticamente todas o tenente alcalde Luis Agabunde. Se hai 4 anos o voto de Abal no pleno de investidura era toda unha incógnita, desta volta non vai ser así. Segundo avanzou, a súa intención o vindeiro sábado é absterse.